señores, son las 6:36 minutos de la tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas las tardes estamos no a Voltas co Prato, estamos a luns e ainda non o fixestes. Al asunto, que se está chegando xa o mes de xullo. Hai que seguirnos nas redes sociais, @voltascoprato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas que hoxe tamén tiveron que vir hasta aquí. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Que falla. Déxeme un pouco. Casi falla. Dame un pouco así, daquela maneira, un pouco raro. Bueno, esta fin de semana sabedes que foi a Semana Verde de Silleda e por ali estiveron estes dous camándolas. Sí. Que tal? Sí. Están dicindo por aquí no público que Xulio fixo tortilla? Non, fixen máis cousas, entre elas unha tortilla. E saliu che ben, non como aquí? Sí, saliu ben, saliu ben. Vale, o que pasa é que non iba moi ben a cociña, entón fixose, para cando se fixo a tortilla... Xa. Pero bueno, que tal? Ben, moi ben. Xente... Moitísima xente. Sí. Unha barbaridade, unha barbaridade. Sacaron fotos contigo e todo iso? Un éxito, conmigo e sin min. Sí, tamén. Sí, sí, tamén. Sí, un montón. No, pero de feito falaban de 100 e pico mil persoas, eu penso que onte solo xa houve 40 000 por aí. Onte foi unha locura, tanto dentro como fora estaba... Bueno, pois alégranos que fose todo un éxito, esperemos que o ano que ven sexa aínda moito máis. Pero hoxe queremos reivindicar os clásicos como a Xulio. Hoxe imos facer algo de toda a vida, algo que ten moitos anos, que se cociñou sempre como a Xulio. Imos ver que nos trae Paquita da Laracha. Hola, chámame Paquita, son daqui do Concello da Laracha. E hoxe mándovos para o programa iso de polo con patacas. Poñer a quentar o aceite para dorar o que é o polo en cachiños. Nese mismo aceite metemos a cebola picada, co allo, cenoira, pemento e logo por último tomate. Volvemos ya a poñer o que é o polo. Quentamos todo, metemos o viño blanco, empezamos a picar as patatas, pero rachándoas. As patatas encima do polo, cubrimos co que é o caldo de polo, probamos de sal, metemos ya pementa, o azafrán e o laurel. 20-25 minutos e logo servimos e comemos. Riquísimo. Os clásicos de toda a vida, con alguna que outra modernidade. Por eso están aquí os nosos cociñeiros no día de hoxe, Xulio e Begoña. Temos a moderna e temos ao clásico. Vamos ver que nos propoña. A ver, Xulio. Chamarme clásico, tío, esa camisa. Qué valor. Estamos... É que eu son un veterano. Pois eu vou facer unha receta clásica, cañatas. Ves? Que vas facer? Clásica, un polo a cervexa. Ah. Pero cunha voltiña. Sí. O polo vou no facer sin ningún oso, vou no picar picadiño, vou no saltear en lume, lume bravo, e despois vou facer a salsa de cervexa aparte. Que cambio, eh? Atención, Galicia, vai a cambio. Vai a quitar os osos ao polo. Ese é o máximo, a máxima modernez que pasou pola cabeza de Xulio Mato. Utilizo unha sartén antiadherente. Que é tamén moi moderna. Unha tixola antiadherente. A nosa queridísima Begoña moderna. Bueno, fago de todo. A ver, que vas facer? Por mira, vou facer un polo con améndoas e unha verduras. Esas verduras que están agora en temporada e un arrociño blanco. Por que estás tan calmada? Que te pasa? Estou tranquila. Non podo estar tranquila ningún día. Mira, queredes que vos conte porque está tranquila. Ao mellor non o podía dicir, pero Begoña, o sábado foi de festa. Como cañotas. Foi de festa. Non estamos falando de min. Eu non. Estamos falando de ti. Vamos. Foi de festa, entón está un pouco calmada porque ainda está collendo enerxías. Ou non? Señoras e señores, cociñamos guiso de polo hoxe no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. A ver, desosador. Ti tamén se lixo sábado, verdad? Bueno, di unha volta. Sí, unha volta grande. Non, unha voltiña. Unha volta grande. Voltiña. Bueno, pois pues mira... Son detalles que a xente da casa... A xente interesa o que faz ti, non vale, que fago eu. Pois pues eu non fixen nada, máis que traballar. Ves? Mira, teño aquí un poquinho de peituga, uns contramuros desosados xa, e agora quedame este zanquiño solo. Vamos a quitar o oso. Pero espera unha cousa, o tema de desosar un polo... Sí. Si hai alguén na casa que non fai nada como a min, o que é a primeira vez que vai facer un guiso... Pois entón é mellor que lle digas ao carniceiro que cho desose. Xa. E senón, podelo facer o mismo, pero con oso. Porque ti estálo facendo aquí, pero claro, quitalo sen cociñar é complicado. Como quitalo? Non, non, é complicado, é sinxelo, mira que sinxelo é, que como queda o oso, tens que ir sempre buscando a liña do oso, sí. Fari un cortiño e vas pouco a pouco sacando. Rascando, claro, rascando e vai saindo. Ves como sale todo limpo? Bueno, limpo, limpo. Arre, carai. Sí, home, sí. Bueno, bastante ben, bastante ben. Bueno, bastante bueno. Ben. Eses osos podemos utilizar fazer para facer un caldo? Home, claro, estes osos, se os tostamos, ainda facemos un caldo mellor, e senón, simplemente un poquinho de agua a cocer, esos teríamos para...
Ajá. Mira, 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 para aí, Quitou vale. pel, deixou a pel colgando e todo, é de auténtico pel artista, é fixado, de auténtico crack. Queda a, o, mira, pel, mira. O pel é o oso. Queda limpiño, vale? É oso super limpo, moi ben. Oso super limpo. Entón, agora o que vou facer é picalo picadiño, como che dixen, porque simplemente quero saltear. Falo brasear moito, non? Vale dar... Vamos a, voulle dar colume a tope, pero picadito. Sí. Esta que é unha carne moi jugosa, a parte da, do zanco do, do polo. A mín é das partes que máis me gusta, claro. Verdad, do polo. A mín, eu sempre fun de peituga, pero... Sí, dame a mín, igual. Peituga tamén, pero... Dame igual, pero ves, así picamos pero... picadiño, porque o que quero, vou non facer un adobiño, e vou non saltear fuerte. Vale, vale, vale. Bueno, pois deixámolo todo aquí controlado para Xulio Mato, a marchamos con Begoña Moderna Vázquez. Que tal? Como estás? Que tal, Cañotas? Ben, como estás? Ben? Igual que a ti, máis ou menos. Sí, máis ou menos, non? Mira, deixo moita verdura por aí. Estou refogando unhas verduras, claro, porque é unha base tamén dos guisos. Xa. Vou facerche un guiso rápido con améndoas, que está moi rico. Sabes, falo en nada, en pouquinho tempo, telo listo. Gústame. A verdura non quero que se me cociñe moito, sabes que non este aí super feita. Sí. As verduras xa che teño explicado que cada verdura leva un tempo, non? Di, xa che teño explicado, é risi outro, eh? Xa é moi gracioso outro rapaz, eh? Non ten nada máis que facer na vida que meterse comigo, claro. Pero fixe máis gracia. É moi listo, é moi listo. Bueno... Explica outra vez, Begoña, que non... Que dís, ó, que dís? Que dís? Que che explico outra vez, que... Xa, ainda que me explico outra vez... Que vou usar, mira, vou usar cebola e cenoria primeiro xuntas. Porque tardan máis en facerse. E por vou botar o champiñón e o cabaciña, que tardan menos. Perfecto, pois a xente da casa sabe que nos pode chamar 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e comentádenos como facedes vos o guiso de polo, porque hai tantas receitas de guiso como parroquias hai en Galicia, así que imaginad a cantidad de receitas que hai. Queremos saber que receitas facedes e, por suposto, repartir cartiños. 50 euros dunha vez e 50 de outro, moi atentos e atentas ao Voltas co Prato, porque hoxe luns tamén damos cartos, Begoña. Moi ben. E son os que van sair da túa nómina. Bueno, tampouco pasa nada. Bueno, se hai que repartir algo... Ten razón. Vacío as cuentas. Tan xeneroso, xa. Mira, vou usar un trozo de peituga, que suele ser un poquinho máis seca, pero eu que vou facer co polo, como vai ser saltealo, e por guisalo moi poquinho tempo, vai se quedar bastante jugoso. Eu teño unha dúbida co tema do polo, porque moitas veces veñen con nervios, sabes? Sí, eu sacolle todo, mira. Como sacas? Por exemplo, mira, esta parte de aquí, que é a parte que é máis chegada a peituga, non? O que vamos facer é poñerlle un tenedor, tiramos del... Olo! Xa está. Así de fácil? Así de fácil, viches? Entón, ese nervio xa se quitou. Eu cociñando sempre o polo con nervio, eh? Todo pa dentro. Pero o peso estás aquí. Pa aprender, non? És un pouquinho animal. Por que? Porque sí, home, eso. Pero que ten de malo? Pois, home, queda xe máis fibroso, non queda tan rico. Home, bueno, pero o que é dicir, a mí non me importa que quede rico, importa-me que se poida comer. Cando é pa min, cando é pa min, non pa o resto. É máis fácil de comer, é pa todo, home. Sí. Claro, as cousas hai que facelas ben. Outro día fixe unhas fajitas, amiga, con polo. E saliron che ben. Oh, sazonadas aí, salpimentadas, un pouco de pemento, tac-tac-tac-tac-tac-tac. Bueno. Tu vexes que queda reventado. Un pouquinho de queixo de arzúa, bueno, alucinas, eh? Alucinas. Que barbaridade. Estilo, clase, elegancia, cociñeiro, Fran Cañotas, é presentador. Madre mía, cante vería. Bueno, quedou bastante ben, me queixo. Mira, vou sacarlle o... O oso. Sí. A ver como sacas ti, tamén parecido a Xulio, non? Sí, eu doulle uns cortiños por aquí. Sí. El meteulle un corte. Aí. Vale. Outro así. Espera, que se me queima. Ai, se che queima. Ai, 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 ai. Non ves? Empezamos ben. Pouco atento estás tú aí. Eu teño que estar atento aquí, que ten que gañar, e Xulio é ti, non son eu. Así que te o teu. Xa lle quitei o oso. Moi ben. Ti tamén faz como Xulio, non? Claro, pelo o oso. Non ten nada, eh? Tiralle pa baixo da carne e xa está. A ver, ti un pouco menos técnica que Xulio, non? Cortalle así, mira, sacas de chirma. Sí. Ai. Sí, a ti dá igual que queden restos de carne e dá igual. Non, home, pero teño que explicarlo, teño que saltear o polo, que senón... Que pasa, que non estás tempo? Depois non se me fai. Non estás tempo? Claro. Bueno, creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen as receitas a Paquita. Da la Nacha, un aplauso para ela. Hola, Paquita, que tal? Como estás? Moi ben, moi ben. Moi contenta de estar aquí. Moitísimas grazas por vir. É o primeiro de todo. Queres ver o que está facendo a nosa querida Begoña? Sí, estou... Xa estou ben escoitando algo. Ah, estivete escoitando? Sí, sí, sí. Pois que che conte, que che conte? Hola, Paquita, que tal? A ver, Begoña. Por nada, eu quero te sorprender con un polo con almendras. O que estou facendo é... Pois sí que me sorprendes, porque eu con almendras nunca comín. Nunca? Nunca, jamás. Vou engadir dúas cousiñas diferentes. Vou a probar hoxe. O primeiro día.
Pois pues iso é bo, hai que probar cousas novas. Sí. Bueno, iso é bo ou pode non gustarlle, Begoña. A ver, vou intentar. Probar, polo menos vou non probar, non? Sí. Mira, vou botar un poquinho de xenxibre, non sei se usas. Sí. Tal usado na cociña. Sí. Un poquinho de soya e as amendoas tostadas. Bueno. Estou cortando o poliño. Este nervio voullo quitar de aquí. Agora aquí co sofrito. Sí, queimouselle un pouco, por si non o miras, eh? Bueno, pero che está queimado. Mira, un pouquinho, sí, eh? Tú sí que estás queimado. Que xulgue Galicia, 664-483-419. Está ou non está queimado o sofrito de Begoña Vázquez? Eso é o que queremos saber. Está tan queimado como Cañotas ou non? Quen está máis queimado? Cañotas ou o sofrito? O sofrito ou Fran Cañotas? Chamade, que queremos saber. Ou está máis queimado, Xulio? Parecemos quintos. Bueno, mira, eu xa tiño aquí o meu poliño, xa o piquei, teño contramuslo e teño un poquinho de peituga, vale? E piquei, no preparei un adobiño con un poquinho de allo e cebola seca. Estou non contando, cañón. Allo e cebola seca, unha poquinha salsa Perrins. Era máis. Moi ben, a receta moi ben. É un de romeo. Romeo, sí, que te queda ben. De romeo, que ten aí unhas poñeiras de romeo. Entón, estamos salteando así fuerte pa que dore. Despois vou retirar e vou aproveitar aquí para facer unha salsiña con cervexa e mostaza. Pois con cervexa, ves, teño feito asado, pero nunca en guiso. Vamos, por eso, damos unha voltiña o polo con cervexa tradicional e facémoslo así, que é moi rápido e moi divertido. Tens que probar a facelo, porque isto é, incluso Cañotas, para facer as fajitas que fai, é moito máis rico. Cañotas é de ser un profesor. Este, sí. Profesor de sofá. Profesor de sofá, son todo un experto, eh? Bueno, algo colles. Non, estar sentado no sofá ten a súa ciencia. É increíble que 200 e pico programas e non... 245, creo que é o de hoxe, 245. Creo. Algo leva. Algo sí que aprendí. Bueno, Paquita, chegou o momento no que me tens que dicir cal das dúas receitas crees vamos a ver, que te pode interesar un pouco máis antes de probalas. As dúas teñen algo que nunca provei. Xa. Unha é a améndoa, no guiso, e isto é a cervexa. Vale. Entonces, sin probar... Xa, que non te molles de momento. De momento, no. Vou a probar primeiro. Pois xa te direi. Pois entón vou te mandar á zona de sufridores e despois chamamos-te, vale? Moi ben. Un aplauso para Paquita, que está connosco na Volta Escoprato. Maravillosa ela. Aí está, enormísima. Xulio Mato, a ti non se che queimou nada. De momento. Veremos a ver. Creo que nos chaman de Ferrol para falar do polo. Pois... Falamos ou non? Home, claro. A ver, Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Estou ben, vendo-vos como outro día. Así me gusta, Carmen. Mira unha cousinha. Ti crees que o sofrito de Begoña está queimado, sí ou non? No, eu creo que non. Menos mal. Creo que non. Está máis queimado, Cañotas. Gracias, Carmen. Quén está máis queimado, o sofrito, Cañotas ou Xulio? Os dous están perfectos. Vale. Claro, bueno, por eliminación queda Cañota, ¿verdad? No, falaba de min que estaba perfecto, ti no. No, dixo, o sofrito mar Julio. Dixo, os dous estades perfectos. Bueno, Carmen, contame, eres de comer guiso de polo ou non? Sí, suelo tomalo, sí. Pero falo ti? Sí, bajo eu. O que fai no meu marido, pero, a maioria das veces bajo eu. Ui, a quen queda mellor, ao marido ou a ti? Bueno, ele cociña bastante mellor que a mim. Ah, sí? Sí. Así eu pa moita xente. Xa sabes como vai o tema, até lo que mandar un día ao programa. Ah, sí. Que veña un día aquí, Carmen. Sí. Bueno, quen crees que vai gañar no día de hoxe? Bueno, mellor Julio. Porque é máis parecido ao mellor, non? O que faco eu. Moitas gracias, Carmen. Eu, en vez de cerveza, facolle Coca-Cola. ¡Oh! Ah... Con refresco de cola... Claro, queda como unha especie de barbacoa. Esa é unha mestura que faría Xulio, eh? O Begoña tamén. Sí, sí, claro. E máis botolle un sobre de cebola. Ves? Porque lle dá outro sabor. Bueno, que aprendemos aquí, que a xente que chama da casa. Carmen, mando un bico moi grande, grazas por chamar. Outro favor. Veña. Hola, boas tardes. Taloiño. Chao. Creo que Xulio vai botar o botón aquí a cerveja. Ah, vale. Xa adorei, botei na tixola unha eva leirada ao polo, botei un allo picadinho. Vale. É que recenda a cerveja. E agora botei a cerveja, estou na deixando reducir, como ves, hasta que parezca un caramelo.
Xa. Despois vou no mollar con un poquinho de caldo, porque estou facendo a salsiña a partir de simplemente dos restos que deixaron o que deixou o polo na tixola. Claro, porque o polo vale despois integrar aí ou non. E despois vamos a meter un salteado final simplemente con esta salsiña, para que se enchoupe da salsa e nada máis. E temos un guiso express, como se dixéramos. Vale. Non sei como vai Begoña, eh. Begoña anda aí traballando, tac, pero non sei se vai ben ou mal. Vou ben. Sí. Sí. Mira. Dalle. Fíxete, Galicia, mira. Mima, vai levar o dedo, eh? Non. Vai levar o dedo. Non levo, non. Estou un pouco nervioso. Podes facer outra vez, por favor? Non che queda? Sí, queda. Sí, veña, vamos. Unha última vez. Vamos ver a Begoña. Atentos, vamos ver a Begoña como... Quere que leve o dedo, anda dando aí. Veña, dalle aí. Dalle. Dalle. Aí vou. Un aplauso para Begoña Mantis, por favor. Que maravilla. Vamos lle contar, mentras tanto, a Galicia catro cousiñas, porque poucas cousas poñen máis de acordo a unha familia que un guiso de polo. Omnipresente e delicioso prato das nosas infancias, todos cometemos o mesmo erro. Démolo por garantido e agora vivimos sen rumbo, buscando repetir aqueles sabores únicos. Que tristeza. Dovos gratis un par de consellos. Probad a mercar un polo ben fermoso, deses que viven felices, comendo millo e dando paseos, e tamén unhas verduras de temporada, que non falten. E así, ben armados, podedes entrar na cociña con algunha esperanza. Douralo ben douradiño, acompañalo dun bo refrito e darlle un aire diferente con viño, cervexa ou caldo de verduras, que é fundamental. Despois pedirá un pouco de chup-chup, patacas, arroz ou pasta, iso xa, o gusto de cada quen. Animo-vos a probar as nosas receitas de hoxe. Xa nos contaredes se atopades nelas eses sabores que a todos nos fixaron felices na infancia. Se non, sabedes onde van estar. En @voltascoprato, penduradas todas as receitas. Están aí, eh? Vamos ver se Begoña conserva o seu dedo. Begoña Vázquez, sigues co teu dedo? Teño os todos. Telos? Sí, mira, 10. Sí, a ver. 11, na demo. Enseños aí. 10, ten os 10. Mira, xa teño aquí. Saltei un pouco as améndoas, ves que están aquí? Ajá. Vale, botelle tamén o champiñón, botelle tamén a cabaciña, xa case está o noso guisiño de verduras. Está ben que lle meta máis verduras, porque así xa parece que non está queimado. Claro, sí. Entonces, para disimular un pouquiño, meteulle máis verdura e dixo, bueno, voulle meter verdura a ver que tal. Mira, teño poliño aquí. Sí, eu metome con ela, despois xa me dará ela cando acabo o programa. Todo candela. Mira, temos o poliño e o que vamos a botarlle. Botelle un poquinho de allo que ver sofreir aí e agora voulle botar un poquinho de xenxibre. Xenxibre, relado, non? Sí, relado, un poquinho de nada, vale. Tampouco nos podemos pasar, porque senón é bastante aromático. Ah, vale. Pois mira, andabas aí co polo, eu creo que podemos repartir cartos. Cando queiras. Vale, imos alá. Que partes do polo utiliza Begoña no seu guiso? Peituga e muslo. Estás segura? Segurísima. Son esas partes? É o que está aquí. Segurísima 100%? Segurísima 100%, no, 200%. 664-483-419, o teléfono da Voltas Coprato. Que partes de polo utiliza Begoña no seu guiso, peituga e muslo? 50 euriños en xogo. E que lle vas botar? Ahora teño as verduras aquí, voulle botar un poquinho de soya. Ah, un vale. Un churriño así. Bueno. Uy, qué maravilla. Mira, como recendo o polo. Que pasada, eh? Sí, está así que non moi ben. A verdade é que eu metome moito con Begoña, pero tanto o guiso como o polo, bueno, o sofrito como o polo, 10, eh? Voulle botar un chisquiño de limón. No. Sí. Bueno. Faino máis fresco. Mira, un pouquinho solo. Así. Listo. Ti eres familiar de merch, digo polo de aromatizar así as cousas. Non son. Non sodes primas, nin nada, non, curmás, non? Ela pa un lado e eu son pa outro. Ela dunha familia e ti da outra. Eu da outra, sí. Moi ben, que bo aspecto ten. Ahora, o que vou facer aquí é deixar que seguise un pouquinho, voulle botar un pouquinho de caldo. Que rico. Un pouco de caldiño. Un pouco de caldiño, de polo tamén. De polo. Sí. Que rico. Deixar que levante. E despois voulle espesar un pouquinho a... Eu voulle dicir unha cousa. O caldo con un pouquinho maicena. Eu voulle dicir unha cousa a Galicia. Sí que é fácil, eh? Xa, eu creo que me podo animar a facelo un día e traerlle a prova aquí a Begoña. Ojalá. Non quiso de polo. Eu quero velo tamén. Eu seria feliz. Eu quero velo. Serías feliz, non vendo. Vamos ver se me podo animar tamén a facelo de Xulio, a ver como lle vai a él. Veña, vamos alo. Xulio, mata! O meu ainda é máis fácil. O teu é máis fácil? Este sí que te podes atrever. Enseño. Mira, aquí teño un poquinho de caldo tamén. Botaxe un pouco de caldo onde botaxe a cervexa, non? Aquí. Agora hai que deixar que siga reducindo, vale? Sí que recende. Vamos a baixar un poquinho. A verdú, o sea, a cervexa, a caldiño. E aquí teño un pureciño que estou facendo para acompañar, que ten pataca,
cebola e cenoria. Pero bueno, básicamente me interesa que vexas que ten cebola, sí. Perdón, pataca e cenoria. Por qué? Vale. Porque quero un puré que lleve un poquinho de color para destacar co... Vale. Co polo. Pero, vale. Pero unha cousa, vai quedar de color pataca ou vai quedar a cenoria tamén? Vai quedar de color pataca mesturado con cenoria. Pero iso é o que digo eu. Vai quedar un pouquinho laranxa ou non? Vai quedar un pouquinho laranxa. Un pouquinho laranxa. Vai estar bonito entón o prato de sí, Silvio Marco, vai estar interesante. E aparte, dai outro sabor tamén, dai un sabor máis rico. Sí, sí, sí. Que tal está iso? Un pouco salgado. Un pouco salgado? Sí. Ui... Problemas. Home, problemas, fisuras no prato de Xulio Mato. No, é unha salsa que reduce moito, entón é lógico que hai que corregir esa sal. No, é unha lógica despois, cando prove Paquita. Pues, esa é a lógica que quero ver eu. A ver se levan nas ventas. Que teño ganas de ver. Que máis? Vale. Bueno, teño estas dúas cousinhas, vou ter que triturar este... Espera. Están chamando a voltas co prato. Imos alá. Amador de Rodeiro, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois estou mirando co programa, Mónica. Bueno, ese é o mellor que podes facer en todo o día. Todavía non que está chovendo. Tamén é certo, ainda por riba chove, mira, máis fácil... Está chovendo ben, ademais. Máis fácil non pode ser. A ver, ti eres de comer guiso de polo ou eres máis de outros animais? Bueno, son de comer ben. Vale. Eres comer ben. Xa é bastante. A mí tamén, eu teño ese vicio tamén, Amador. Teño ese vicio, sí, sí. De intentar comer ben. Sí, pero ti non cociñas, Pero eu non cociño. Supoño que tamén tal... Eu tampouco non cociño. Supoño bueno. Que terás tamén o vicio dos cartos. Bueno, iso tamén axuda. Bueno, sí, pa unha boa comida axuda, por exemplo. Para ir comer a Begoña ao restaurante. Vamos sí. Alá, por 50 euros. Que partes do polo utiliza Begoña no seu guiso? O muslo e pechuga. Moi ben! 50 euros que marchan para Rodeiro, que din que é Rodeiro, en Rodeiro está, de verdad, o centro... Aquí son roxo de Rodeiro. Pois din que en Rodeiro está o centro xeográfico de Galicia, de verdad. Casi, que está ali. Casi. Non é ali? Casi. Nonde está? Anda de cerca. É onde está? Eu creo que é en Rodeiro, non? Hai polémica. Hai polémica. Hai polémica. Hai polémica por saber quen é o centro de Galicia. Sí. Bueno, e non estará comprobado. Sí, que debe ser dificilísimo de comprobar, Amador? Debe ser, sí. Bueno, Amador, sí. Mando un bico grande, moitísimas grazas por chamar e parabéns polos 50 euros. Chao, Amador. Bien, por moitas gracias. Veña, chao. Ala, boa tarde a todos. Taloiño. Bueno, un poquinho. Que vas facer? Un poquinho de mostaza. Espera. Un fervor. Espera, creo que ides meter os dous o mesmo ingrediente. E despois imos ligar con un poquinho de maicena para ligar a salsa. Os dous sabe? Sí. Para ligar a salsiña. Pero o primeiro ten que ferver, Que a mí ainda non ferve. E podemos facer un xogo? Espera, que me levo mal agora mesmo que a chirma. Que pasou? Ai, no, temos un problema. Que se a pobre Begoña está... Agora xa está, non? Xa está. Non lle funciona o lume. Non pode ser nun programa de cociña que non funcione o lume, Ten que funcionar. Veña, creo que ides ligar a salsa, entón eu... Sí. Quería facer un concurso de a ver que salsa liga antes. Veño. Espera, que llevo unha cuchara veña. Máis. Espera. Que salsa ligará antes, no voltas co prato? A de tres, dos, un, adentro. Veña, vamos alá. Un concurso dentro de outro concurso. Dalle, Xulio, dalle que está ligando. Está. Dalle que tú está ligando. Ui, vai por diante, Xulio. Atención, que está ligando moi rápido, Xulio. A mí está. Begoña Abad, que está pasando un pouco mal, porque o seu polo non... No, permite que se ligue. A ver, eu que non podo facer a botarlle un montón de fécula. No, Entendes como e a de Xulio xa está ligada, no, polo tanto, o gañador do concurso de ligar... Xulio Mato, un aplauso para Xulio. Maravilla, sí. Xulio. Maravilla. Debe ser o concurso máis tonto que gañei. Bueno, xa gañaches máis veces case que o programa. Bueno, pues mira, o que te dixen... Nada, eu o poliño teño. Sí. Que aspecto ten, Fixadevos que maravilla que aspecto. Triturar o puré, emplatar e nada máis. E poñer a punto de sal, que non sei como está de sal. Ah, e a ver se te pasaxe. Antes pasouse co sal. No. No? Está ben? A ver. Bueno, está moi rico. Está moi rico, verdad? Moi rico, eh? O sea, apagamos... Moi rico, vamos ver como vai de Begoña, veña. Está moi rico. Como vas? Está ben. Está ben que está ben. Está ben, perfecto, xa teño aquí, mira. Marcho, veña. Ala, marcho. Vamos co público do Voltas co Prato, vamos lle preguntar a Paquita. Veña, imos pala. Un aplauso para ela que está con nós hoxe no Voltas co Prato. Que maravilla, que maravilla. A ver, contame. Paquita de Laracha.
A que montaches aquí, ¿eh? ¿Por qué? No, mira, al final montamos un concurso de ligar salsas. Pero esto está muy bien. Ah, está bien. Aparte que estamos aprendiendo mucho. Yo estuve aprendiendo muchísimo. Yo hasta da chamada aprendí, fíjate. Ah, sí. Hombre. ¿De qué dicho que? O da Coca-Cola. Alucinas, yo cuando dicho, no, voto yo cola. Bueno. Aquí aprendes todos los días. Sí, sí. Es mejor que a ti no sabes nada. Sí, yo aprendo muchísimo, es verdad, sí. Y un día que te veas apurado, algo echa a salir. Algo echa a salir. Algo podrá salir. Algo, por lo menos algo, entender la cocina. Yo creo que por lo menos los sofritos ya os tengo dominados, ¿eh? Yo creo que o sí. O sofrito, por lo menos. Sofritos. Eso por lo menos. Pues es una base muy boa. Claro, a partir de ahí después nace... metes yo... Si no, usas o que mejor cocina, ¿sabes quién es? ¿Quién? A fame. Non esperaba ese chiste, Paquita, moi ben, cociñeiro. Eh? Moi ben, eh? Pero eu, se teño fame, teño un problema, meto calcara cousa. Por eso, calcara sabe cousa. Todo. Sabe todo, sabe todo, é increíble. Nadie sabe se sabes cociñar ou non, dis que rico está. Digo eu, cal dos dous pratos crees ti que vai saber mellor? Pois, ollo, non sabemos se sabe ou non, pero que penses ti? Pois ainda estou en dudas, eh? Eu de xulio case que me gusta moito. Sí. Sí. E o de Begoña, xa digo, é unha cousa moito máis coa mostaza, coa amêndoa, non sei. Tenho dache curiosidade, pero crees sí, que vai estar mellor de xullo? Sí, sí. Non está nada pero mal. Pero igual despois non o sei. Bueno, queda aquí pensando dous minutinhos e despois chámote, vale? Moi ben. Un aplauso para Paquita que está con nos con a Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mar. Gracias. E aquí teñen o primeiro campeón do torneo internacional de ligar salsas, Xulio Mato. Sí, señor, que crack, eh? Que animal, como liga salsas. É increíble, eh? É o que ten a maicena. Que pasada. A fécula. Que pasada. Bueno. A ver, contoche. Como vas? Mira que color ten. Ah, que bonito. Puré, sabes que parece unha crema de cabaza? O de pataca. Sí, o de pataca está na olla tamén. Pero quedou así con a mesma cor, non? Con entón, sí, unha crema queda, de cabaza. Sí, decía que quedou con cor moi vivo. Moi chulo. Entón, pois pues, vamos a empratar. Vamos a poñer vale. Aquí unha camiña deste puré. Unha camiña non, unha bañera. É unha camiña, é unha ración. Despois, se poño pouco... Non, é unha bañera. Se for unha cama... Se poño pouco porque poño pouco. Se poño moito... A ti? No. Eu... Mira, non sei. Me morí un poquinho. Vaya guiso máis raro, eh? É un guisinho diferente, pero... Deste vos conta, Galicia, que isto ten de guiso o que eu debo cociñeiro. Sí. É unha cousa un pouco curiosa que estamos vendo hoxe. Fixade o mundo de Begoña, que o están vendo agora mesmo nas casas. Que pasada, eh? Que pasada, vaya dous guisos máis... É un guisinho. É un guisinho. É un guisinho, un platiño que... contundente para... Un aplauso para don Xulio Mato, que é unha maravilla, un aplauso para él. Vamos ver o de Begoña Bate, a ver como lle quedou a ela, veña, imos aló. A ver, Bego. Vamos aló. Mira, pois pues, o arroz fritino un pouquiño. Mira. Que pasada. Un pouquiño de aceite con un pouquiño de allo. Sí. Simplemente un arroz largo. Bueno, ata temos hoxe pan para mollar aí nas salsiñas, eh? Que pasada. Estamos a top. Vamos a full. Eu creo que chegou o momento de levantar a Paquita porque chegou o momento de probar, así que, Paquita, por favor, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para ela, veña. Imos alá. Vente comigo, Paquita. Paquita da Laracha, que se ten que poñer aquí. Vente para aquí, Paquita. Fuá. Imos alá, eh? Vamos. Como estás? Ben. Sí. Antes de probar, ben, despois, espero estar mellor. Vas estar mellor. Veña, vai probando xa o de Xulio Mato. Adiante, Paquita, tes tamén aquí o de Begoña. Así que, mentras tanto, vamos coa pregunta de concurso de que fixo puré Xulio. De pataca e zanoria. Sí, pataca e zanoria, porque son os principais. 664-483-419, de que é o puré de Xulio? Pataca e zanoria. Aí está, 50 euriños en xogo. E, mentras tanto, temos a Paquita da Laracha. Que nos chaman. Rosa de Boiro, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, Cañota. Como estás? Pois moi ben, aquí vendovos, como todos os días. Así me gusta, Rosa, moitas grazas, un placer. De que fixo o puré, Xulio? Pois de pataca e zanahoria. 50 euros que marchan para Boiro. Aí está. Moitas gracias. Aí está, un bico grande e grazas por vernos e por chamar, vale? Gracias a vos. Veña, taroguiño, chao, gracias. Chao. Aquí está a nosa queridísima Paquita da Laracha. Que ten xa a decisión sí. no peteiro da boca. No peteiro. Na puntiña. Así que imos alá. Paquita da Laracha, despois de probar estes dous, din que guisos de polo. Non sei se son ou non, pero parece que están bons. Paquita da Laracha, que engaño a Voltas co Prato do día de hoxe? Pois están buenísimos, os dous. Pero bueno, eu hoxe dou yo a Xulio. Xulio!